País. De feito, aquí xa tivemos outros acontecementos relacionados tanto co viño e co folclore, e desta vez, para culminar o que son estas xornadas de outono, xa no inverno, pois temos connosco a José Togores, que agradezo enormemente que se las vir, e que, bueno, a idea desta evento é un pouco a súa presentación do seu libro, Adegas do País, Adegas do Viño do País, Betanzos, unha tradición por reinventar, editado pola Asociación Cultural Eira Bella, a Asociación Betanceira tamén, irmá, e polo tanto, pois, eu creo que é un pouco un orgullo para todos os betanceiros que xurdan pois estas iniciativas locais, non? E que rescaten a tradición, neste caso, do viño, que contará a continuación José con detalle e que espero que disfrutedes. A idea un pouco, xa vos digo, esa presentación e despois, pois, se queredes un faladoiro para, pois, contar experiencias de cada un e cada unha de vos, con José, con todos, e un pouco que sexa algo cercano, que é o que desde o Lar de Unta buscamos, non? Acercar a cultura local e que sexa visible na sociedade que vivimos. Moitas grazas por asistir e espero que disfrutedes. Muy ben. Bueno, pois o mesmo, vou quitar a máscara para poder falar con máis que se me entenda mellor. Ben, para esta presentación seguirei en formato pois prácticamente académico, posto que este traballo de investigación enmárcase nos meus estudos do mestrado de Políticas Sociais e Intervención Sociocomunitaria. Os dous directores deste traballo foron Carlos Diz e Eva Pargadáns. Carlos, profesor da Universidade de Coruña, e Eva, investigadora do CSIC en Canarias ahora mismo. Podes pasar. Quería comezar abordando o que para min é o concepto clave deste traballo, que é o concepto de tradición. Para iso mostrarei dúas definicións de dous antropólogos recoñecidos que escribiron sobre este tema. Para un deles, para Arévalo, profesor da Universidade de Extremadura, antropólogo social, a tradición é a parte da cultura seleccionada no tempo que ten unha condición de uso no presente. Dito de outro xeito, aquelo que ven do pasado e que ten un uso no presente, eso sería a tradición. Nunha mesma liña, Fernández de Rota, antropólogo daqui de Coruña, entende a tradición como a permanencia dunha realidade social idéntica a sí mesma no correr do tempo. É dicir, para Fernández de Rota, entender a tradición é entender a cultura como unha forma de construir o presente en termos do pasado. Destas dúas definicións, que son moi claras, son directas, non? Se entenden perfectamente, extrapolamos unha idea que para min é fundamental e que quixen mostrar xa no título deste traballo, Adegas do Viño do País, unha tradición por reinventarse. A idea é que as tradicións non son fenómenos estáticos, as tradicións non son fenómenos que non muten, non son fenómenos que non cambien, todo o contrario. As tradicións son fenómenos vivos, son fenómenos dinámicos, que están en constante evolución, que se modifican, cambian, e, como nos din estes dous autores, remiten dunha forma inexorablemente ao pasado, non? Por lo tanto, igual que as persoas evolucionamos, igual que as persoas nos adaptamos aos nosos contextos, as tradicións que nos reproducimos tamén o fan e, de feito, é un requisito indispensable para a súa supervivencia. Por favor. Ben, a tradición deste libro, a tradición que aquí vimos a falar, é a tradición coñecida como o viño do país. Para que non coñeza esta tradición, ten lugar nuns espazos determinados, que eu denomino espazos familiares de consumo, porque son espazos que adoitan ser aledaños das casas ou baixos das casas onde vive a xente, onde determinados colleiteiros locais venden o seu excedente de produción vinícola anual. É dicir, venden aquela parte da súa produción que non vai a ser consumida por eles mesmos. Ben, a estes espazos é frecuente que a xente acuda con comida para compartir, para falar, para estar e para pasar un tempo de ocio. Eu son de Ferrol, cheguei a esta comarca fai 8 anos
e sempre me interesei por o mundo da agricultura, polo mundo do viño. Así que podes deixalo no mesmo sitio, Así que, cando cheguei a esta comarca, coñecín as adegas e nestes espazos atopei un lugar onde divertirme, onde coñecer xente, mas tamén atopei un lugar onde aprendía aspectos que tiñan relación coa cultura local, aspectos que tiñan relación coas formas de cultivo, aspectos que tiñan relación con redes sociais de Betanzos, etc. Por lo tanto, eran espazos onde, aparte de divertirme, enriquecíanme. Así que fun coñecendo as adegas, un ano iba unha, outro ano iba outra, e así consecutivamente, ata que chegou o ano que quixen repetir a adega e atopeime con que xa estaba pechada. É dicir, a persoa que a resentaba ou ben morrera, ou ben enfermara, ou ben abandonar o cultivo, ou ben non había relevo. Por lo tanto, tomei conciencia de que esta tradición estaba desaparecendo. Isto non era algo novo, isto era algo que xa se falaba nas adegas, cando eu ia, mais cando un experimenta unha vivencia, ten máis pegada, non? Entón, nese momento, pois, cando tiven a oportunidade de facer este traballo, pensei que sería interesante tanto para a propia tradición como para a cultura betanceira. Ao principio formulábame dúas preguntas. Como podía ser que en Galicia houbera uns espazos moi semellantes, unha tradición prácticamente igual, aínda que con súas diferencias, como son os furanchos na provincia de Pontevedra, mas situacións tan opostas, é dicir, os furanchos están vivindo dende fai anos un auxe, acude xente, bastante xente de todas as xeracións, persoas maiores, de mediana idade, persoas novas, son un reclamo turístico, está dentro de circuitos turísticos, e mesmo son un reclamo enoturístico, é dicir, acude xente para degustar os viños que se fan ali. E, pola outra banda, aquí en Betanzos están en decadencia, prácticamente as persoas que acuden a estos espazos son xente maior, cando falo xente maior, pois 60 para arriba, apenas a xente nova acude a estes espazos, non están dentro dos circuitos turísticos, non se divulgan, e que vos vou dicir da fama do viño de Betanzos, que a pesar que non é unha fama que reflexe a verdade dos viños actuais de Betanzos, permanece esa idea de que os viños de Betanzos son malos, e que son viños que incluso que non deberían existir para moitas persoas, non? E que estos espazos que venden estos viños, que logo falaremos, teñen a culpa desa mala fama. Ben, eu, coa intención de contrarrestar un pouco esta tendencia, nese traballo fixen unha recopilación de material de arquivo, de documental, de fotografías, fixen un inventario actualizado das adegas do viño do país en funcionamento ata o ano 2019, fixen un registro fotográfico das mesmas e elaborei un mapa virtual de localización das adegas con información que pode ser relevante e que ao final da presentación vos mostrarei como un exemplo do que se podería facer para divulgar esta tradición. Ahora sí. Como toda investigación, hai un marco teórico que a sustenta, que lle dá rigor científico. No meu caso, son dous correntes nas cales se asenta esta investigación. Por unha parte, os postulados da etnografía moderna, para comprender e reflexionar as conexións que existen entre tradición e modernidade, e por outra parte, os estudos críticos de patrimonio, para entender como existen determinados mecanismos que fan que determinadas tradicións sobrevivan e que outras non sobrevivan. A grosso modo, vou intentar explicar estas correntes teóricas. En canto a primeira, os postulados modernos da etnografía, nos din, Fernández de Rota, novamente, que nas tradicións hai dúas ideas que son elementais. Por unha parte, a idea de invención, e por outra parte, a idea de permanencia. A idea de reinvención, de invención, según el, é un requisito indispensable para que sobreviva. É dicir, como vos dixen ao principio, os contextos cambian, as estruturas socioeconómicas cambian, as culturas cambian, as persoas cambian, e, polo tanto, é preciso que unha práctica cultural, se quere sobrevivir, tamén se transforme, tamén se modifique e se adapte a esos cambios do entorno onde se desenvolve. Ao mesmo tempo, existen determinados elementos que poden ser formais, poden ser materiais, poden ser simbólicos,
que son os referentes dunha tradición e que é necesario que tamén sobrevivan, que permanezan. Do contrario, a tradición perdería a súa identidade. Da tradición da que aquí vimos a falar, estes elementos podrían ser o propio viño, é dicir, unha tradición chamada Viño do País, un elemento que ten que permanecer é o elemento do viño. Outra tradición podría ser o ramo do loureiro, que trouxen alá atrás, como elemento simbólico que marca o inicio desta actividade e que vense mantendo dende fai séculos. Non estamos falando dunha tradición inventada ou reinventada fai pouco tempo, senón que ten as súas orixes no medievo. Ben, outros autores, como García Canclini, argentino, antropólogo tamén, nos di que desta combinación de elementos tradicionais e elementos modernos surden o que el chama procesos de hibridación cultural. Procesos de hibridación cultural que poden dar resultado a novas formas de tradición, a novas formas de práctica cultural e que, moi lonxe de perder a súa identidade, permitirían que sobreviviran. Outro, por último, Gupta e Ferguson nos falan de que hoxe en día existe unha certa tendencia cara a homogeneización cultural. É dicir, hoxe en día tendemos, a globalización tende a que construamos moitas veces os nosos proxectos vitais en base a referentes culturais que non teñen nada que ver con nós, que non teñen nada que ver coa nosa cultura e que se atopan totalmente afastados do territorio onde habitamos, non? E isto está correndo en Betanzos. Betanzos é unha rexión históricamente produtora de viño, que se exportaba viños a outras partes de España no século XV, no século XVI, e que ten un longo percorrido de tradición vinícola, e hoxe en día apenas hai 7 iniciativas empresariais vinícolas en Betanzos, e os cultivos familiares, os cultivos tradicionais estánse abandonando. Todo isto, mentras as persoas construímos, as persoas da comarca, proxectos vitais que non teñen que ver moitas veces con a historia de Betanzos, non? Isto que nos queren dicir. Bueno, eles chaman a isto tamén desterritorialización socioeconómica e cultural, non? Estamos de algún xeito desarraigándonos dos lugares onde habitamos e miramos máis o que se fan noutros lugares. Ben, a segunda corrente teórica na que fundamento este traballo son os estudos críticos do patrimonio, concretamente seguín a Pablo Alonso, un libro referente ao antipatrimonio, no que ele estuda a maragatería e nos fala de como existen mecanismos que fan que determinadas tradicións sobrevivan e outras tradicións moi similares, moi semellantes, non o fagan. Moitas veces, moi a grosso modo, nos di que estos mecanismos, detrás destos mecanismos o que hai son lógicas capitalistas e que teñen que ver coa economía política do lugar e que, polo tanto, interesan cando dan un lucro, interesan cando dan un beneficio económico. Eu non estou en contra deste tipo destos mecanismos, non? É dicir, quizáis se o viño do país dera máis cartos, pois houbera máis xente que se dedicara a facer viño. Mais si, creo que tamén existen outro tipo de beneficios, outro tipo de satisfaccións máis alá das económicas que poden dar valor a unha tradición, non? E que poden dar un valor suficiente para promover iniciativas para que se manteña. Ahora? Ben, o meu objetivo principal foi documentar e etnografiar a tradición do viño do país para registrar e caracterizar a súa existencia e reflexionar sobre o seu período, o seu proceso de desaparición, articulando posibles accións futuras que pudieran revertir esta tendencia a desaparecer. Parto da hipótese de que coa desaparición da tradición do viño do país estánse perdendo non só unhas prácticas productivas ligadas ao patrimonio e á cultura betanceira, senón que tamén se están perdendo uns espazos únicos, singulares e diferenciadores. Accións encamiñadas a promover esta cultura e a promover esta tradición poderían revertir unha situación de decadencia no sector, neste territorio. Empreguei unha metodoloxía eminentemente cualitativa, é dicir, fixen unha revisión bibliográfica, acudín ao arquivo municipal a buscar fotografías, documentos que falaran da tradición,
Fixen entrevistas en profundidade ás persoas que resentan as adegas do viño do país e a súa clientela, e tamén pois, acudín como un cliente máis a realizar observación participante, como se di, a tomar un viño e a observar o que ali sucedía, non? De feito, isto é do mellor da investigación. A miña intención é poñer en valor o viño do país de Betanzos por tres motivos. Un, polas raíces históricas que dan conta da importancia do cultivo e da venda do viño en casas familiares. Outro, porque as persoas que mantiveron a tradición ata os nosos días e a manteñen, o fan, como dicen, non só por motivos económicos, sino que o fan por outros beneficios, como pode ser coñecer xente, dar a probar un produto que elaboran eles mesmos, falar de aspectos que teñen que ver coa comunidade, e, por último, o valor que ten como función sociocomunitaria. Antiguamente, cando non existían tantos bares ou non existían centros socioculturais ou entidades como o Lar de Unta, estos lugares servían como centros sociais. A xente acudía a toparse con outra xente, a cantar, a discutir, e, polo tanto, aínda hoxe, aínda que en moita menor medida, cumpren esta función, non? Como eu xa comentei que experimentei cando eu acudía a eles. Os resultados están divididos en tres partes. A primeira parte fago unha revisión histórica deses documentos e fotografías que nos falan, visualizan a tradición do viño do país. O documento máis antigo que atopei é do século XVI, do 1591, é unha ordenanza municipal na que o consistorio local asume a autoridade de organizar a vendima nas monterías que rodeaban a Betanzos. Imaginade entón o volumen que podía ter naquel momento a este sector, non? É dicir, todas as monterías que rodeaban a Betanzos estaban cheas de barras, como digo aquí, non? Cheas de viñas, e por tanto era necesario un control para regular esta actividade. Nesta mesma ordenanza se obriga ás persoas que venden viño nas súas casas a que coloquen un ramallo de loureiro na fachada da súa casa para controlar un pouco este comercio, non? Esta actividade económica. O uso do loureiro ten que ver coas propiedades simbólicas que dende tempos ancestrais se lle dá a esta planta e que, bueno, pois se di que aporta protección, aporta beneficios ás persoas que colocaban esta planta, non? É importante pensar que para as economías agrarias familiares a venda de viño supoñía un complemento importante, por lo tanto, bueno, non estaba de máis algo simbólico. A fotografía que vedes, non sei se o vedes moi ben por o tema de luz, pero aquí, nesta parte, sí que se distingue ese ramallo de loureiro, non? Esta fotografía é de comezos do século pasado, de 1905, o autor é Francisco Javier Martínez Santiso, e, bueno, pois nos fala de que nesa casa xa estaba a bodega aberta, gracias, e anunciaba a venda de viño aos mariñeiros que naquel momento, bueno, é de que non pareza, e Betanzos, acudían ao porto a atracar. Bueno, posiblemente tanto o documento aquel como esta fotografía nos din que xa antes é posible que houbera adegas, é dicir, se no século XVI hai un documento que o evidencia, é moi posible que esa tradición xa estivera aquí asentada dende tempo atrás. Tamén falando con xente no século pasado, é dicir, xente que viviu no século pasado, me dicían que en cada porta había un ramo, é dicir, era moi frecuente que na propia cidade houvese moitas casas, moitos veciños que vendían o seu excedente de produción vinícola. De feito, había unha forma de organización non formal, unha forma de organización comunal, de tal xeito de que non se pisaran. Un veciño abría o viño e cando remataba o viño ou estaba a piques de rematalo, abría o seguinte. E así, consecutivamente, posiblemente por barrios. Isto seguramente habería que se pisara, habería as súas discusións, as seus conflitos, mas sí que me aseguran que se intentaba facer como forma de respeto e como forma de organización social. Vale. A segunda parte dos resultados fago un rexistro cuantitativo
do número de adegas que existiron dende o ano 1985 ata o 2008, que foi o último documento que atopei no que se contabilizaban o número de adegas. 1985 organizouse a primeira festa do viño de Betanzos, festa que a día de hoxe xa non existe, e elaboraron dípticos, que son estos que tedes por aquí, nos cales poñían o nome da adega, a súa ubicación, a persoa que a representaba, etc. No ano 1975 había 40 adegas, antes seguramente habería máis. No ano 2008 pois se contabilizaron 20 adegas, se non recordo mal, 20. Por lo tanto, bueno, xa se veía un certo descenso, un certo declive desta tradición. Ui. Está mal, non sei por que vese mal, pero bueno, sí, no 2008 20 adegas. Ben, xa podes pasar a diapositiva. Por último, eu contabilicei no 2019 15 adegas do viño do país repartidas entre os concellos de Betanzos, de Paderne e de Coirós. Esta é unha captura de pantalla do mapa virtual de localización das adegas, que, como podedes observar, aquí está o casco histórico de Betanzos, bueno, o que é a cidade, o núcleo urbano. Hai tres, só que, bueno, unha está pisando a outra, non se ve. Hoxe en día solamente hai tres adegas do viño do país na propia cidade. Se vedes o mapa que elaboraron nesa primeira festa do viño, das 40 adegas que había, pois o mellor 30 estaban na propia cidade de Betanzos. A día de hoxe, a maioría se atopan na contorna, é dicir, saindo de Betanzos cada distintas direccións, e incluso eso, pois outros concellos, que serían os de Paderne, e nesta imaxe creo que non se ve, hai unha en Coirós. Grazas. Ben, nesta parte dos resultados, podes pasar. Trato, é a parte máis grosa do traballo, na que analizo con máis en detalle distintos aspectos da tradición. Inicialmente, abordo o que é a súa nomenclatura, porque aquí son bodegas, non? E aparte a xente o di en castelán, isto é algo curioso. Eu emprego o termo en galego, adegas, xa que temos un porque non empregalo, mas se falas coa xente, para eles aquí son bodegas, na súa geada betanceira, utilizan este termo como unha forma de diferenciarse dos furanchos. Cando aquí a xente lle dis que vai un furancho, eles renegan ese nome porque queren diferenciarse da actividade que teñen os furanchos pontevedreses. Principalmente aquí non se elabora comida, en Pontevedra os furanchos, de feito o conflito que tiveron en hostelería foi por eso, non? Por a elaboración de comida. Aquí non, aquí son as persoas que levan a súa propia comida para xantar, para compartir. Os tempos de apertura son diferentes, as instalacións pois tamén non sempre cumpren, non? Co que di a normativa dos furanchos, e polo tanto deixaronme ben claro que eles non queren que se les chame furanchos, eles queren que se les recoñeza como bodegas. A forma coloquial máis frecuente ni sequera é bodegas, aquí dice imos ao viño do país, non? Nun exercicio de metonimia e chamando ao todo pola parte, non? A parte polo todo. Por lo tanto, parece moi importante abordar este aspecto. O segundo subtema son as características físicas. Para iso elaborei un registro fotográfico e podese ver como hoxe en día as bodegas, as adegas modernizáronse. É moi frecuente que incluso a calefacción, son elegantes, cuidan os detalles, hai algunha incluso con televisión, non? Moitas veces, televisión que é máis para a persoa que está ali moito tempo, non? Máis que para os clientes, que polo tanto superonse adaptar aos cambios modernos, non? O sea, que a xente moitas veces dicía, eu non vou a unha bodega porque son lugares fríos, son lugares onde non se está a gusto. Eles intentaron adaptarse a clientela. Ainda existen adegas que apenas modificaron, non? As súas instalacións, son frías, pero tamén hai que pensar que o frío nunha adega en tempos onde non había electricidade tiña que ver coa conservación do viño, non? E por lo tanto era algo importante para que se mantivera fresco e se mantivera ben.
Outro aspecto que trato ten que ver co funcionamento. Hoxe en día xa non existe esa organización comunal de respeitarse, non de abrir cando un pecha, sino que responde máis a criterios funcionalistas, é dicir, eu abro cando me ven ben, cando teño tempo ou cando creo que vai vir máis xente para vender antes o viño. Sí que hai xente que mira cando abre outro, pero non tanto por non pisalo, sino porque así vendo máis. Se hai dúas abertas ao mesmo tempo, igual me ven menos xente, non? Tamén trato as formas tradicionais de produción, xa que aínda hai xente que cultiva e produce o seu viño tal e como viñan facendo os seus antepasados, non? De forma, pois diríamos, artesanal, facendo case todo coas súas propias mans, teñen o seu lagar na casa, embotellan eles, bueno, si embotellan, que non todos embotellan, lavan os barriles eles, etc. ¿no? Me parece moi importante bueno, pues registrar estos modos de producción locais como parte da cultura e do patrimonio betanceiro. Podes pasar? Outros tres temas que trato nesta parte dos resultados son o propio viño do país. Para que non o saiba, a finais do século XIX, en Betanzos, como en moitas outras partes de España, entrou a peste da filosera, que fixo que a gran maioría das cepas que había neste lugar morreran, non? E, por lo tanto, foi necesaria a reintroducción verde, que ni sequera estaba maduro. Outra peculiaridade do viño de Betanzos, que para min é unha singularidade a conservar e a protexer, é que hai costume de mezclar a uva tinta coa uva blanca, non? E, por tanto, sai un viño cunha tipicidade de cor clarete, que lle chaman, non? É un viño que ten lixeiro, é frouxiño, ten pouco corpo, ten pouco grado, non? Chamalle que de trago largo, porque podes beber moito bueno, non te emborrachas. E, bueno, ten uns niveis de acidez bastante altos, son bastante elevados, que a día de hoxe, bueno, pois, coa despalilladora e outras formas de producción baixaron os niveis de acidez, mas é un viño ácido, non o podemos negar. Este é para moitos o auténtico viño do país. Este para moitos é o viño que se leva producindo en Betanzos dende o século pasado, todo o século, que as persoas que as resentan ou que acudían a estos lugares e que ainda se viven, é o viño que eles beberon e, por lo tanto, para eles é o propio viño do país. Pero, sin embargo, para outros, este é o viño que ten a mala fama para Betanzos e que está impedindo que o viño de Betanzos se venda, non? Por que? Porque tamén nestes espazos outras empresas vinícolas elaboran viños monovarietais, viños que responden aos parámetros modernos do gusto, do que ten que ser un viño, non? De máis corpo, de máis grau, e que xa teñen un recoñecemento na guía Parker, non? Bueno, para coñecedores de viños xa foron puntuados altamente como viños de calidade. Nestas adegas véndense, podemos atopar os dous tipos de viño, tanto ese viño tinto tradicional que se veu facendo dende o século pasado ata o día de hoxe, como este viño máis moderno, non? Que responde aos parámetros actuais do que ten que ser un viño. Por lo tanto, non teñen por que estar enfrentados, é dicir, a quen lle guste un tipo de viño que vaya a tal bodega, e a quen lle guste outro tipo de viño que vaya a esta outra, non? Ben, outro aspecto que falo aquí ten que ver cos adegueiros e cos adegueiras. A grosso modo son persoas que máis da metade xubiladas, maiores de 65 anos, que fan isto pois, por manter un cultivo, por manter unha herencia familiar e porque para eles é unha actividade que lles fai manterse activos, non? A clientela máis ou menos acude xente maior, apenas a xente nova acude a estos espazos e polo tanto non hai un relevo nin de produtores nin de consumidores. Tamén hai mulleres, parece moi importante, detrás resentando adegas hai 3 mulleres e detrás de moitos adegueiros tamén hai mulleres que cando el non pode facerse cargo da bodega, é ela quen está servindo ou incluso é ela tamén quen está no cultivo apañando a uva ou facendo o viño. Isto é un traballo interesante, non? Tamén a facer porque sempre o mundo da bodega está moi masculinizado, pero a presencia femenina tamén está aí. E por último,
en canto a normativa, existe un decreto, a Lei de Furanchos de Galicia, do 2012, que foi modificado no 2016, pero un decreto que está feito por e para os furanchos de Pontevedra, máis que inclúe as bodegas betanceiras. Sin embargo, non se adapta ás súas peculiaridades. Xa vos dicen que aquí non se fai comida, aquí, a día de hoxe, xa hai 2 bodegas abertas, o decreto establece que non poden abrir hasta xaneiro, os tempos de apertura di que non poden ser máis de 3 meses, aquí, dependendo de como se vaya vendendo o viño, poden estar 1, 2, 3, 4, o que eles consideren. Non todas as persoas declaran o viño, nin teñen as súas viñas registradas, non? E o decreto estipula que sí, por lo tanto, como non se adapta, mais se aplicaran realmente este decreto aquí en Betanzos, a maioría das bodegas terían que pechar. Por lo tanto, por unha parte, está ben que non o apliquen, mas por outra, o Concello ten delegada a responsabilidade de elaborar unha normativa para Betanzos e a día de hoxe non existe esta normativa, o que deixa a estas persoas nunha situación de alegalidade, é dicir, se pasa algo nestes espazos, bueno, depende moito da vontade da persoa, de si denuncia, si non denuncia, bueno, etc. Non? Si bueno, o viño está malo, e moitas outras cousas que poderían ocorrer. Por lo tanto, creo que sería necesaria unha normativa específica para Betanzos. Ben, xa para rematar, en canto ás conclusións e as consideracións finais, bueno, é claro, evidente que existe un abandono da vitivinicultura local, non hai un relevo xeneracional nin para os cultivos, nin para as bodegas. Outra consideración que me parece importante é que existe un descenso moi acusado de consumo de viño local. Se vos ides por Betanzos, eu cada vez que vou a un sitio pido viño de Betanzos, e creo que de todos os bares que hai, bueno, atopeime 3 bares que vendan viño daqui. Isto ten que ver moito coa economía social, é dicir, se queremos que haxa oportunidades de traballo, se queremos que haxa desenvolvemento local, deberíamos apostar tamén polos produtos da propia comarca, non? E cando pregunto polo viño me din que non o teñen, din que a xente non o pide, a xente non o quere, que se abre unha botella logo se perde, xa que non hai máis que vayan a consumilo. Por lo tanto, me parece un aspecto importante tamén consumir viño daqui. Podes darle? E a reinvención da tradición pasa por 2 partes. Por un lado, a adaptación ao mercado global do viño, é dicir, hoxe en día se piden viños de calidade, quizáis nas adegas se venderan viños de alta calidade, non? E se promocionaran, pois acudiría xente, non? Sería un reclamo. E por outra parte tamén, dende o meu punto de vista, a defensa dese viño singular, non? Dese viño tradicional que se ven facendo a día de hoxe, e que ten demanda popular, tamén hai xente que lle gusta, non? Existen outras tradicións similares fora de Galicia, como os guachinches en Canarias, non? Os osmice en Viena, tamén en Austria, que son viños peculiares e que a xente defende como algo propio, non? É dicir, aquí o que nos falta, desde un punto de vista, tamén un pouco de amor propio, amor polo que se fai aquí e defendelo como se defende o chacolí no País Vasco, non? E que tampouco é un grandísimo viño. Bueno, é importante a capacidade de movilización das persoas adegueiras que resentan estes lugares, das gañas que teñan de facer para que isto continúe. E tamén é importante unha comprensión bueno, pola parte do ámbito do consumo, da singularidade, da importancia que ten esta tradición e de que se consuma ese viño local. E por último, pois tamén bueno, pois creo que é necesaria unha chamada institucional, unha chamada ao consistorio local para que lle dé, bueno, dende o meu punto de vista, o valor que merecen estes espazos e esta tradición. Hai moitísimas ideas, moitísimas actividades que se poderían facer para que, bueno, para divulgar e para intentar conservar estes espazos. Bueno, e con isto, xa por último, quería outra máis, quería rematar cunha frase de Vales Villamarín, bueno, cando falaba do que son as raíces, non? Para min esta tradición forma parte das raíces de Betanzos e entender raíces como aqueles costumes, aqueles actividades que dan estabilidade, que dan consistencia a unha tradición, que a mantén unida, non? Que fai tamén que
que se sinta orgullosa e que, polo tanto, é importante proteger e conservar polo ben da cultura local. Nada máis, simplemente, pois, se alguén, bueno, quere comentar algo, unha idea, sugerencia, crítica, opinión, pois benvida son. Eu trouxen aí exemplares tamén, estamos vendendo, eu non gaño nada, simplemente para intentar recuperar os cartos que se invertiron con, bueno, pois, coa edición deste libro, que superou, digamos, a subvención que había, e que estamos intentando mover deste xeito, xa que non temos outros, non se vende en librerías, solamente en presentacións, boca a boca e demais. Grazas por asistir, espero que non fora pesado. Moitas grazas, José, pola túa exposición e presentación do libro, que sen dúbida, bueno, creo que facía falta